Bienvenidos a una nueva edición de Vigo a Debate y en esta ocasión vamos a hablar de algo que nos gusta habitualmente, que por lo menos una vez por temporada hacemos, que es de hablar de tráfico, de cambios normativos, aquí hacer un poco también de pedagogía de la seguridad vial. En este caso vamos a empezar por un tema relacionado con nuestra ciudad, porque ya se ha hablado de crear zonas de bajas emisiones, que es algo que se hace en Madrid, en Barcelona, creo que en ninguna ciudad española más, pero que se tiene que implantar ya por ley y que seguro que a mucha gente le coge por sorpresa y no sabe esto ni de qué va. Así que tenemos una mesa amplia para hablar de este y otros asuntos, así que saludamos a las personas que nos tienen que ilustrar en el día de hoy. En primer lugar, saludamos a un experto en seguridad vial y también responsable de la autoescuela Otto, Isidro Vázquez. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes. También está con nosotros el coordinador de exámenes de la DGT en Vigo, Pepe Dafonte. ¿Qué tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Nos acompaña por primera vez, así que damos a benvida ao presidente da Asociación de Usuarios de Vehículos de Mobilidade Persoal de Vigo, VMP Vigo, Bernardo Rey. ¿Qué tal? Moi boa tarde. Boas tardes. Tamén está con nós o coordinador de Greenpeace en Galicia, Manuel Santos. ¿Qué tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde a todos. Bueno, pois unha vez presentados, comezamos con ese primeiro tema que é as zonas de baixas emisións, que van ser 4 previsiblemente na nosa cidade, por lo menos é o primeiro que se dixo dentro do Concello, Plaza de Portugal, Bouzas, Calvario e Zona Centro, e que, por tanto, estas zonas terán unha limitación para certos vehículos. Os máis contaminantes non poden acceder ali, se van a instalar unha serie de cámaras para facer ese control, e xa digo, estas son as primeiras 4, pero se quere estender a máis zonas da cidade. Entón, a primeira pregunta que os quería facer, se credes que estas 4 están ben seleccionadas, deberían ser máis, menos, e a importancia que teñen estas zonas no futuro da nosa circulación vial na cidade. Así que, se queredes este primeiro turno de palabra, por orden de presentación, Isidro, comezamos contigo. Pois, realmente, simplemente o que temos que decir é que a xente nos alarme, porque isto é un proxecto, obviamente, como sempre, e de momento, pois, tenemos que esperar un poquinho que o Concello, pois, saque a normativa municipal, e a partir dese momento que exista unha aprobación para poder cumplir esta norma. Me parece unha norma fantástica, porque realmente, canto menos contaminantes sean as cidades, millor. Realmente é un problema que estamos tendo, o aire cada día é peor, de peor calidad na cidade, e canto máis vehículo ecolóxico, canto máis transporte público, canto máis colaboremos os usuarios, millor por todos, realmente. Bueno, eu penso que bueno, está ben, faise en teoría por mellorar a calidade do aire e a saúde dos cidadáns, efectivamente, na zona centro vaise liberar eso, pero se non deixamos entrar a zona centro, os coches van a quedar na periferia, entón o que vamos facer é trasladar o problema do centro á periferia, non? Tamén se fai por mitigar o cambio climático, vale? Volvemos ao de antes, se os coches non poden entrar ao centro e quedan na periferia, pois estamos na mesma. O que debería que mellorar é o transporte público urbano, de forma que a nós nos salía rentable non levar o coche. O que temos que intentar evitar o que temos que intentar conseguir é quitar os coches da cidade. Entón, se o único que facemos é trasladar o problema dun lado a outro, pois non conseguimos nada. Pontevedra, por exemplo, non sei se farán, pero non lles fará falta porque é todo peatonal. Entonces, a xente xa está habituada a non meter o coche na cidade, entón, bueno, é unha cidade pequena, non é como Vigo, lóxicamente, pero eu creo que o que tínhamos que intentar é ir hacia a peatonalización, máis que non permitir entrar os coches, non? Lugo leva 50 anos peatonal, e a xente non se enfada. Está acostumbrada, está habituada, sabe que ten que deixar o coche fora da muralla e entra andando. E iso é o que temos que conseguir, intentar conseguir. Non utilizar coches, ou utilizar coches de menos consumo. Temos que potenciar a moto consume menos da mitad que un coche. Se conseguimos sacar os coches da cidade, o transporte público será máis rápido. Se o transporte público é máis rápido, a xente usará máis o transporte público, ou terá menos disculpa para non usalo, verdade? Entón, isto creo que en realidade está ben que se faga, canto menos se consuma e menos se contamine, e menos ruído haxa nas cidades, e menos coches haxa, mellor para todos. Bernardo? Creemos que, bueno, baixo a miña opinión, Vigo é a cidade con maior número de vehículos por habitante. Limitar é importante. Creo que estamos de acordo en que isto é unha primeira, un inicio, pero hai que facelo de forma ordenada e, como digo aquí o compañeiro, con unha alternativa real. É dicir, hai que potenciar outros medios
de transporte, pois intentar sacar ese número de vehículos da cidade. Eu traigo aquí varios datos que son bastante impactantes, que son as mortes por contaminación no 2019, que son as mesmas que a suma da guerra, o terrorismo, a malaria e as drogas. Houve máis mortes por contaminación que por COVID. Estes datos salen dun diario semanal británico, unha revista médica que se chama The Lancet, que será un medio que conoceredes. Actualmente representa unha de cada 6 mortes no planeta Terra. Aquí en Vigo, no 2023, teñen previsto 67 hectáreas, dependendo da licitación nos medios. Pero creemos que como primeiro paso está ben, pero hai un concepto moi interesante que a min realmente me apasiona. Surxiu en Holanda. Holanda, bueno, sabedes que é unha cidade pioneira, é unha cidade construída alrededor do mundo da bicicleta, dando prioridade aos peatóns, a bicicleta e demais. E, bueno, aquí en España, de feito, a primeira cidade en facelo foi Amorebieta, e nace dun concepto que se chama en inglés Naked Streets. Trátase de vaciar as calles, facer un rediseño completo das cidades, eliminar as señales e todo relacionado. Ao final do que se trate de socializar, non actuar como autómatas, estar esperando a que un semáforo nos dé a salida para poder circular. Eso fai focalizar a atención tanto aos condutores como aos peatóns. Ser máis respetuosos uns cos outros, e os datos acompañan porque se está, bueno, nestes estudios fálase dun 80% menos da siniestralidade e unha reducción drástica no número de vehículos en circulación. Estamos falando de 30 ou 40.000 vehículos alrededor dunhos 14.000. Bueno, pois é unha proposta que se podería ter en conta. Manuel? Ben, o primeiro que hai que decir, estou moi de acordo co exposto polos meus compañeiros. O primeiro que hai que decir é que o que temos por agora é un anuncio en prensa, non temos un estudio técnico. O lóxico é, as zonas de baixas emisións son un instrumento establecido pola Lei de Cambio Climático para mellorar a calidade de aire nas nosas cidades e contribuir tamén a mitigar o cambio climático, a reducir as emisións de gases con efecto invernadoiro, pero hai máis obxectivos. Tamén está o obxectivo de xerar un cambio modal no transporte nas cidades, para máis transporte non motorizado, recuperar espacio público, retirándolle aos coches, e tamén para ir mudando pouco a pouco a eficiencia enerxética dos vehículos que hai, ir electrificando e demais, aínda que vai a ser moi difícil que teñamos tantos vehículos como agora, pero esos son os obxectivos. Entón, o que ten que haber, supoño que haberá, pero non o coñecemos, ninguén o coñece máis que por anuncios en prensa, un estudio técnico que diga si esas zonas escolleitas son as mellores para mellorar estes parámetros e cales van a ser os seus efectos unha vez implantadas. Eses datos non os coñecemos, por ahora o que coñecemos pois son uns planos que amosaron á prensa e que podemos ver desas 4 zonas que así de primeiras, pero sin coñecer eso, que efecto vai a ter a implantación destas zonas de baixas emisións, así de primeiras, sorprende un pouco, porque nas 4 zonas o que se fan é ao redor de zonas que xa están peatonalizadas ou con tráfico moi restringido, entón non sabemos se vai a ter realmente moito efecto en baixar as emisións, ou se existe un estudio que plantexou outras zonas e as descartou por algo, non o sabemos. Entre outras cousas porque, bueno, este Concello non se caracteriza por ser moi participativo e nos pensamos que debeu haber previamente un proceso participativo público. O único que houve foi unha consulta pública previa aí en xaneiro, pero sin dato ningún, simplemente para ver se te parecía ben ou mal crear zonas de baixas emisións, pero probablemente se tivera que falar máis con organizacións do sector como están aquí, con organizacións ecoloxistas, con asociacións de veciños, etc., para sacar unhas mellores conclusións. Polo momento non podemos valorar exactamente, pero sí nos gustaría saber, repito, cales son os efectos que vai a ter, porque se non ten efectos e se son inocuas non tería sentido. Como dicía aquí o compañeiro, se ao final
vamos a ter o tráfico noutras zonas da cidade, non ten sentido, as zonas de baixas emisións non poden ser un feito illado, teñen que ir aparelladas a moitas outras medidas, como as que falábamos, desde peonalizacións, millora do transporte non motorizado, millora do transporte público, etc. Polo momento, sorprende un pouco que estas zonas, hai algunha que é un pouco ridícula, hai que decirlo, é dicir, ti colles esta da Praza de Portugal, bueno, por aí que pasan 4 coches ao día xa prácticamente, no perímetro que marcaron, ou o Calvario, que xa é peatonal boa parte e só afecta a unhas travesas, ou Bouzas, que tamén tampouco ten... É dicir, bueno, non sei se outras zonas que son polos de tráfico que atraen moito máis tráfico se poderían ter en conta de algún xeito, porque non todas... E logo decir tamén que as zonas de baixas emisións, que pensamos que van a ser beneficiosas para a cidade, non só pola calidade do aire, polo cambio climático, tamén porque podemos recuperar moito espacio público, como decía, non hai que terlles tampouco medo, pero hasta ahora, como a información é tan pouca e a transparencia tan pouca, pois, claro, a xente pensa que van a restringir todo, isto non é así, non está ocurrindo en ningún sitio. Porque en teoría tiña que entrar en vigor antes de que rematara este ano, pero creo que va a haber unha moratoria de outro ano máis. Creo que esa é a idea, non? Como unha lei estatal... Según dice na páxina do Concello, que entrará en vigor durante o ano 2023 para no 2024 que os da etiqueta C, Eco e Cero non entren aí, non? Lóxicamente, cando se fixo a lei, alguén se lle olvidou que este era ano electoral. E, lóxicamente, en ano electoral, os alcaldes non van a facer isto, eso está claro, non? Entón, supoño que a partir de maio, ou quizás esperan as xerais, será cando se faga, non? Sí, é certo que hai uns certos erros de cálculo, porque a Lei de Cambio Climático exixe a creación de zonas de baixas emisións para cidades de máis de 50.000 habitantes, incluso de máis de 20.000 se superan uns umbrais de contaminación determinados, e establece que se deben implantar antes de 2023. Eso é evidente que xa non vai a acontecer. Entre outras cousas, tamén polo labor do goberno, porque o goberno si sacou unhas directrices para a implantación de zonas de baixas emisións, directrices, eso non son de obligado cumplimento, bueno, ten que ser así, incluso hai algunhas directrices tamén publicadas por outros organismos, como a da FEMP e a DXT, pero estamos á espera dun real decreto que regule máis claramente como se fan, que tal, e o goberno, bueno, parece que o ten aí conxelado e non sabemos cando vai a sacar. É moi, bueno, isto xa non é falar como Greenpeace, sino como cidadán, parece extraño que ninguén as vaya a implantar seriamente antes das eleccións municipais, porque hasta que se implanten e se pagan e se asuman pola población, eso sempre xera moita oposición, como calquera peatonalización ou calquera outra actuación urbana, entón é moi arriscado que o fagan antes, pero, bueno, se fará, evidentemente. Estas zonas de baixas emisións, para poder pasar por elas, están as famosas etiquetas medioambientais que entrega a DGT, é que sei que hai unha posición tamén crítica sobre elas, se realmente funcionan ou non, e a xente, claro, se vai moito a Madrid sí que ten a etiqueta, pero hai moita xente que non a ten. O sea, como funciona isto ben das etiquetas, como se vai facer para establecer, porque xa digo que ese funcionamento crea confusión. Como vedes por este lado da mesa? Bueno, en principio, en todos esos sitios o que están utilizando é cámaras, vale, realmente que leen as matrículas e saben identificar o vehículo, porque realmente non é obligatoria a día de hoxe, é algo opcional, que tes que non é gratis. O da etiqueta. A etiqueta ten un coste de aproximadamente 6 euros, e non todo o mundo ten moitas desa xente pois nesas cidades por comodidade así que pon, pero as cámaras son as que van a interpretar. Despois hai que pensar que hai plazas de garaxe, residentes habituales, hoteles, etcétera, que tamén tendrán que ter un acceso para non impedir que esos vehículos poidan entrar. Entonces, de alguna forma, de momento, hasta ahora, como non son obligatorias, están utilizando o sistema de cámaras, supoño que Pepe o podrá confirmar mellor, pero o sistema para leer cámaras a día de hoxe que leen a matrícula e saben se ese vehículo de todo, si ten seguro, non ten seguro, si ten ITV, e incluso si ese tipo de vehículo por matrícula pode ser ou non contaminante. Non nos olvidemos da picaresca española. A pegatina vai a estar duplicada, triplicada, igual que están as de moitas veces de aparcamientos en discapacitados, que a xente as falsifica. Entonces, obviamente, pues, supoño que se habrá alguén que esté falsificando ese tipo de pegatinas, que non é normal falsificalas, por supuesto. Bueno, pero hai vehículos que xa se ve que non teñen etiqueta que din, non? Algún caso será obvio, outros pode colar. En realidad, a etiqueta o que nos está marcando é unha fecha de matriculación, non?
Entonces, por exemplo, a etiqueta B, que é a que non vai poder entrar, son os matriculados antes, se son gasolina antes do 2001, que cumplan ca Euro 3, ou se son diésel antes, matriculados antes do 2006, que cumplan ca Euro 4 e ca Euro 5. Por lo tanto, se sabes na data na que foi matriculado o vehículo, eses datos figuran na base de datos da DST, se tes unha cámara, detecta a matrícula, e con eso xa está. Que pasa? Que esa base de datos tiña que ser tamén a nivel municipal, porque, por exemplo, as persoas con mobilidade reducida sí que poden entrar, os residentes sí que van poder entrar, as persoas, os taxis adaptados. Entón, o normal sería que o Concello tivese unha base de datos desde onde podese introducir as persoas que están exentas de cumplir con ese requisito. Non é fácil, porque tamén se vas a un parking, tamén estás exento, terías que comunicarte co parking. A Lei de Protección de Datos impídenos compartir todas esas bases de datos, entón non sei como solucionarán, pero as etiquetas, o que dice Isidro, as etiquetas non as dá tráfico, tens que comprarlas en correos, dependendo do ano de fabricación, che corresponde un color, unha etiqueta, unha letra, vale? Pero o importante é a matrícula, entón eu supoño que eso farán con cámaras que lean a matrícula, a pegatina podes levar, non hai xente que pon a pegatina da ITV, a ITV está sin pasar. É dicir, que eso... Unha pregunta que se me ocorre agora. Que pasa no caso dos coches rematriculados? Por fecha de primeira matriculación. Por fecha de primeira matriculación. A documentación sempre ven a fecha de primeira matriculación. Sempre ven a fecha de primeira matriculación. O coche xa rematriculado, de exportación, sempre actualmente ven a fecha de primeira matriculación que se ten en conta para todo ese tipo de cousas. No permiso de circulación salen dúas datas, a primeira é a primeira matriculación, a segunda é a segunda matriculación. Quero decir algo? Sí, claro, Manuel. A ver, o etiquetado da DST, nós non estamos en contra dun etiquetado que discrimine coches máis contaminantes de menos, pero si somos moi críticos co etiquetado actual da DST, incluso con outras organizacións como ECODES, Ecologistas en Acción ou algunha alianza europea como Transport Environment, propuxemos outro tipo de etiquetado. Vale? Porque o etiquetado de DST realmente o que é por la norma euro, vale? O que pasa que discrimina por tecnoloxía, gasolina, diésel, gas, e aí hai moita trampa, é dicir, cuestións que non son entendibles como unha etiqueta de emisións cero que permita híbridos enchufables, cando teñen tubo de escape. Híbridos enchufables que sabemos que unha parte importante do tempo non están utilizando a tecnoloxía eléctrica, sino a tecnoloxía, e sin embargo lle dan unha etiqueta de emisións cero, é algo moi extraño, vamos, que non é asumible, ou... Non todos. Non todos, claro. Ou etiqueta con eco, esta etiqueta eco que nos propoñemos que se elimine porque é moi confusa, na que te meten, por exemplo, coches a gas, que é un combustible fósil, vale? E que xenera moito CO2. O problema que temos, algo tamén totalmente paradóxico, é que as etiquetas que van marcar quen entra ou non, ou en que condicións nas zonas de baixas emisións, non teñen en conta, por exemplo, as emisións de CO2, só teñen en conta as emisións contaminantes de as partículas, os derivados, os óxidos derivados do nitróxeno, do azufre, é dicir, as partículas que afectan á saúde da poboación, pero non ao cambio climático como CO2. Para o CO2 non hai filtros, non existe, é dicir, ti si queimas, provocas CO2. É algo paradóxico cando estas zonas de baixas emisións se establece unha lei de cambio climático e a única solución para o cambio climático é rebaixar ese CO2, non? Entón, outra cousa que nos propoñíamos que as etiquetas tamén deberían ter en conta canto CO2 se produce, porque si se dá a paradoxa de que hai coches con unha etiqueta, digamos, máis eco ou máis verde, que contaminan máis que outros de baixa gama que contaminan menos. Eso se está dando porque os outros teñen unha tecnoloxía maior, ou microhíbridos que lle das a etiqueta eco cando a contribución eléctrica é mínima porque teñen unha batería moi pequena. Entón, non somos moi críticos si ten que haber un etiquetado, pero coas etiquetas da DST, e incluso decimos que están casi creadas para satisfacer, digamos, a industria do automóvil, non? Entón, creemos que hai moito que mellorar nesta etiquetaxe tamén, porque non, tal como están, non van a ser eficientes para cumplir os obxectivos das zonas de baixas emisións. Bernardo? En palabras, facendo mención ao que di aquí o compañeiro, en palabras do propio Pere Navarro, es el director general de tráfico. Sí, a DST síntese parte do sector da automoción, porque
viven de matricular coches e demais. Entonces, pois, ten bastante sentido o feito de que as etiquetas Sí, claro, sin dúbida. teñan esa outra cara. Sí. Pero, bueno, Sí, Pepe, di. As etiquetas o que nos din, todo é millorable, non? O que nos din é que ese coche, cando saiu de fábrica, cumplía uns requisitos de contaminación. Iso non quere dicir que o cumpla ahora. É dicir, o mantenimiento do vehículo é importante. Entonces a etiqueta, que pasa? Que por que se fan as etiquetas? As etiquetas faise por intentar un cambio de mentalidade. É que nós, a hora de mercar o coche, nos vayamos hacia un vehículo máis sostenible. Entonces, se tú vas a cambiar o coche, podes coller un híbrido, que os híbridos que entran na Eco son os que hasta 40 km van sempre en eléctrico, e os híbridos que entran na Cero son os que a partir de 40 km siguen indo en eléctrico. Entonces, para entrar, eu creo que está ben. Despois, xa máis adiante, cada vez temos que ser máis restrictivos. O que non podemos pasar é de 0 a 100, é dicir, vamos indo pouco a pouco. A mí non me parece mal as etiquetas. O que xa non me parece tan ben é que un coche a ITV non teña nada que decir. É dicir, porque unha cousa é que ti cando compras o coche contamine X, pero se tú non mantés o coche, non o cuidas, podes estar consumindo 2X, ou contaminando, perdón. Entonces, a etiqueta ven por fecha de fabricación, que aí é onde eu creo que non debía de ser así. Con respecto ao outro, das etiquetas, bueno, vamos intentando facer un cambio de mentalidade, e unha vez que vayamos entrando na Eco e no Cero, pois será o momento de atornillar un pouquinho máis, pero vamos ir pouco a pouco. Sí, quiero preguntar, Isidro, el tema este de las zonas de bajas emisiones, etiquetas, ¿esto se da en la formación de la autoescuela? O... Y aparte están saliendo bastantes preguntas ya en el examen y se intenta pues, un poco explicar el porqué de este tipo de etiquetas, el etiquetaje, etcétera, etcétera, porque bueno, de alguna forma siempre ayuda. Pues sería bueno que los padres de vez en cuando, aprovechando que tienen el libro, el manual, ahora que llega el invierno, los días son más cortos y más aburridos, pues de vez en cuando el reciclarlos todos un poquito, pero sí que está saliendo y es algo que les interesa bastante. Así que es cierto que los chicos le están preguntando porque sí que les interesa a la hora de comprar. Bueno, pues ahora también hemos cambiado un poco el hábito de comprar, ahora ya estamos utilizando más que comprar el renting, porque no sabes un poco a un largo plazo qué hacer. Antiguamente comprabas un coche con una previsión de 8 o 10 años y eras feliz. Ahora mismo, entonces ellos sí que se están empezando a preocupar por este tema, temas importantes. Sí. Uno te podrá decir también, oye, tampoco es normal que alguien, cada vez que saque un carnet, quiera comprar un coche, porque si no, no paramos de comprar, claro. Sí, que es cierto. Lo que sí que estoy de acuerdo con Pepe es con el tema de las ITVs. Las ITVs están fallando muchísimo, y sobre todo no aquí en Galicia, que más o menos existe un monopolio. Fuera de Galicia hay un libre mercado. Ya sabemos lo que pasa con los libres mercados. Muchas veces quieres captar gente. Entonces vas allí, llegas, pagas 20 euros o 25, te sientas a tomar un café, venga usted a final de línea en 5 minutos. Entonces, claro, ya se sabe cuál es la ITV blanda y la ITV más dura. Entonces, eso no es bueno. Tiene que haber un control y tiene que haber mayor dureza en las ITVs. Ves coches muchas veces recién salido de las ITVs y dices, no me lo puedo creer. O sea, y sobre todo, ya vuelvo a decir, fuera de Galicia todavía se nota mucho más por el libre mercado que está existiendo con la ITV y, claro, tú quieres captar clientes a base de no ser tan durillo. Entonces, eso no puede ser. ¿Queréis comentar algo por aquí de lo que han dicho? Eu sinto moito, pero con Pepe teño que estar moi en desacordo con respecto ao de cambiar a mentalidade cas etiquetas. Eu creo que o cambio de mentalidade ten que xurdir de outra parte, é dicir, témonos que dar conta de que non é lóxico desplazar 1000 kilos de ferro para moverse unha persoa. A onda semafórica, agora mesmo, bueno, para a xente que non sabe por que é a onda semafórica ou a onda verde, o típico que se fala de este semáforo, se o pillo en roxo, despois vamos a pillar todos, ou se o pillo en verde. Isto actualmente está principalmente configurado, está
está predisposto para favorecer o coche. Se nós cambiamos isto e favorecemos con onda verde, por exemplo, o transporte público, vai nos a permitir ter outra cadencia e outra utilidade, é dicir, vai a ser máis útil, vamos a poder chegar a máis sitios en menos tempo con unha cadencia maior. É dicir, todo eu creo que hai que velo como todo un conxunto. Por eso nós, dende a asociación, creemos que para pacificar o tráfico e que funcione, non se trata de eliminar nada, é dicir, a xente vai seguir utilizando o coche, a xente vai seguir utilizando a bicicleta, a xente vai seguir utilizando o BMP, trátase de redistribuir, de que haxa un verdadeiro equilibrio entre todos os protagonistas, pero claro, a base, as ferramentas que temos son tantas que poden facer tanto ben como tanto mal. Entonces, creo que se trata de tocar un pouco todos os puntos para mellorar eso, claro. Bueno, antes de continuar, por si alguén quere respostar, facemos unha pausa publicitaria e regresamos neste Vigo Debate.